A aprobación da nova lei do cambio climático provocará o peche inminente de ENCE, así o comunicou o presidente da Pasteira aos traballadores. Os delegados de Comisións Obreiras compareceron hoxe en rolda de prensa para advertir desta situación. Só a masa salarial dos traballadores directos de ENCE supoñen unha maior contía económica que os orzamentos do Concello de Pontevedra. Queremos plantexar este dato para que todos e todas nos demos conta da trascendencia que vai a ter o peche de ENCE. O 31 de marzo é o día decisivo para o futuro de ENCE. Nesa xornada votará a lei do cambio climático no Congreso. No caso de ser aprobada, o Goberno elixiría un grupo de expertos que decidirían cales son as empresas que poden continuar coa súa actividade no dominio marítimo terrestre. Trátase con esta medida de eludir a responsabilidade política de tomar a decisión de mandar ao paro a máis de 5.000 traballadores, xa que non será o Goberno quen tome directamente a decisión, senón que a decisión será por criterio dun grupo de expertos. E o Goberno só procederá a aplicar o que decidan esos expertos, que serán nomeados a dedo para facerlle o traballo sucio ao Goberno e que este poida dispoñer dun lavado de cara. Co obxectivo de eliminar o artigo 18 da Lei do Cambio Climático, os traballadores anunciaron hoxe dúas novas manifestacións. A primeira terá lugar o día 5 de marzo en Madrid. Acudiremos todos los trabajadores de ENCE, el sector forestal y todo el personal, todos los que estamos afectados en esta situación, a Madrid. Y allí, delante del Ministerio de Transición Ecológica, exigiremos la retirada del artículo del proyecto de ley. Y no vamos a cejar en nuestro empeño hasta conseguirlo. Ademais desta manifestación, os traballadores volverán a saír á rúa o día 11. Será cunha marcha a pé que arrancará en Pontevedra e rematará en Santiago de Compostela. O venres día 12, os operarios concentraranse fronte á sede do Partido Socialista na capital galega.